Vamos á seguinte moción que presenta conxuntamente o Grupo Socialista e Raquel Quintáns Constolla, que non... Hoxe teño ainda os efluvios da medicación. Teño a medicación... No. Cale, non é conxunta esta? Ah, é a outra. A conxunta é a de... Unha tarde... A do CIM. A do CIM. Sí, del PSOE. Pois ten a palabra a señora Rei. As políticas de apoio á muller e contra a violencia... É que estamos tendo un problema cos micros. Eu creo que os temos laterales. Pois Poñaos está... diante. Pois aquí eu escoito bastante ben. No, no. Que non tan enfrente non. Pero así se escoita perfectamente ben. Se está escoitando bastante ben. Pero se oye como un eco, ¿no? Ou estou yo tamén? Son eu, perdón. Son fun eu. Señora Rei. As políticas de apoio á muller e contra a violencia machista son unha competencia da Administración Autonómica que veñen sendo exercidas polas autoridades municipais en moitos concellos a través dos centros de información á muller. Dende estes centros, as mulleres son informadas e asesoradas en diversos aspectos que van dende temas legais ata asistencia de psicólogos e psicólogas. Estes centros dependen dos propios concellos, aínda que contan cun sistema de axudas e subvencións que dependen do Fondo Social Europeo, nun 80% e da Administración Autonómica nun 20%. Cantidades que varían dependendo de cada un dos orzamentos da Xunta. Recentemente vimos como un CIM na provincia de Pontevedra tivo que realizar unha reestruturación dos seus servizos por un conflito laboral co seu persoal, que databa do ano 2006, derivado da tramitación de prórrogas irregulares de contratos xa advertidas polos técnicos municipais e que neste momento está en litixio xudicial. A situación creada por unhas subvencións para persoal e o mantenemento do centro varían de ano en ano, fan case que imposible afrontar un servizo permanente que obriga aos concellos en moitas ocasións a cubrir o déficit do servizo con achegas propias dos seus orzamentos sen ser unha competencia municipal. Dende o Partido Socialista vimos mantemendo a necesidade de que as políticas de igualdade e atención ás vítimas de violencia machista deben quedar fora dos recortes que nos últimos 8 anos venden sufrindo nos orzamentos da Xunta, en más do Partido Popular. E igualmente consideramos que a Xunta de Galicia e a Administración que debe desenvolver as súas competencias e non descargar sobre as entidades locais e responsabilidades de executalas. De feito, a propia Xunta de Galicia, a finais do ano pasado, promulgaba un decreto que supón novas obrigas para os CIMs, ao incluir a atención asesoramento a colectivo de persoas lesbianas, gays, transexuais, bisexuais e intersexuais, tanto individualmente como asociacións que o demanden. Isto suporá unha maior carga de traballo para estes centros, pero en ningún momento se regula unha ampliación de nova financiación para a contratación de persoal. Por iso entendemos necesario e urxente que se configure unha rede integral e equilibrada de CIMs en todos os concellos da comunidade autónoma para que todas as mulleres, independentemente de onde vivan, teñan acceso aos mesmos servizos e non corran risco polas dificultades dos concellos para prestar un servizo básico como é a información e asesoramento á muller. Asemade, a Xunta debe asumir completamente as súas competencias nesta materia, asegurando o financiamento dos CIMs existentes, xa que a día de hoxe as axudas que lles chegan aos concellos non teñen data fixa e varían a contía cada ano, xerando inseguridade no financiamento e dotando de escasos recursos para poder prestar un servizo adecuado, que deberían incluir inversións en dinamización e prevención de violencia de xénero. Por todo exposto, solicítase ao Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a que configure unha rede autonómica integral, permanente, equilibrada e sostible de centros de información á muller para garantir a atención ás mulleres en todos os concellos de Galicia. Segundo, instar a Xunta de Galicia que faga unha dotación económica suficiente para o bo funcionamento destes centros, que garanta as necesidades de persoal e mantemento das instalacións que os concellos poñan a disposición dos CIM. E que teña continuidade e estabilidade máis alá do horizonte temporal fixado para o ano 2020 do Fondo Social Europeo, sobre todo cando se amplía a súa atención a outros colectivos. Terceiro, dar traslado á Consellería de Benestar Social e ao Presidente da Xunta do acordo deste pleno. O que plantexa a moción
presentado polo Partido Socialista e que ten a ver cos centros de información á muller, pois para nós ten toda a razón de ser, ten a súa lógica, tendo en conta que, bueno, pois de alguna maneira a constitución destos centros de información á muller históricamente foi iniciativa dos distintos concellos e nos consideramos que é unha prestación que debe ser de carácter social, é dicir, que debe ser asumida pola Xunta de Galicia, aínda que faga distintas aportacións, non? Como no caso do CIM de Redondela. Isto supón que haxa unha dotación orzamentaria, como dicía, por parte da Xunta de Galiza para que os técnicos, técnicas que traballan no Centro de Información ás Mulleres pois desenvolvan a súa actividade pois con total garantías, non? De todos é coñecido que o CIM de Redondela foi incluindo profesionais, persoal eu trato con cariño, pero non son correspondido. Como decía, que o personal se foi incorporando nos últimos anos, ampliando tanto a dotación como a súa xornada laboral, e hoxe en día, pois no CIM de Redondela hai 3 traballadoras, que unha psicóloga, unha abogada e unha técnica, que dan atención a alrededor de 1000 casos por ano. Para nós isto ten a ver pois coa problemática que ten a violencia de xénero, a súa non difusión, pero polo menos que esta problemática, esta desgraciada problemática estea en boga, se sensibilice ao conxunto da sociedade e a administración pública local pois dea o servicio adecuado. O que recolle a moción é que sexa a Xunta de Galiza quen asuma o 100% deste servicio, como outros que están en competencias dos concellos por iniciativa dos propios concellos, e nos pensamos que ten que ser algo xestionado pola propia Xunta, non? Nos queremos aproveitar esta moción para significar 2 cuestións. A primeira, desde hai varios meses se contratou unha empresa de seguridade que está ubicada en servicios sociais no mesmo espacio que está. Para nós, coa sensibilidade que hai que ter co personal que é usuario tanto de servicios sociais como do Centro de Información ás Mulleres, a presencia deste tipo de empresas para nós non é a caída, é dicir, non ten sentido. Pensamos que o Concello ten que artellar outras fórmulas, como a presencia da Policía Local no caso de que sexa necesario, e non que sexa unha empresa, porque o impacto visual pois para moita xente de condición a hora de facer uso deste servicio. E tamén queremos aproveitar esta moción para demandar que se acelere todo o proceso de sinatura do convenio para que se traslade servicios sociais e o CIM aos baixos dos edificios de onde estaba antes Regojo, que hai un convenio asinado, que hai unha... Sí, porque claro, que un convenio asinado no que os servicios sociais, bueno, sería un local para o Concello e nos apostamos para que sea para servicios sociais. Vamos a facer a seguinte intervención. Os intercambiades, por favor, o micro. Sí. É algunha frecuencia que entra de fora, non podemos facer nada. Claro, algunha frecuencia de radio ou calquer cousa que interfiere na ¿Qué? Non podemos facer nada. A vez está ben e de repente vaise solo. Hai que buscar as frecuencias. Pode ser un WhatsApp, calquer cousa que estedes utilizando, a frecuencia da radio, é igual. Habrá que con tempo buscar unha que este vacía. Que xa miras que o niño está tocando a nada, sube, baixa solo. E ao ser inalámbricos, calquer frecuencia. Tes do mao. Ten o piloto encendido.
Sí. O anillo que ten alrededor. Vale, no. Sí, campanero. Bueno, nos en principio nos gustaría escoitar o que diga a portavoz do Partido Popular e despois opinaremos. Gracias. Joder, que tarde levo. Que unha tarde. Aí, non? Aí, sí. Bueno, pois boas tardes de novo. Bueno, antes de nada, pois agradecerlle que quere escoitar o que quero decir eu antes de poder emitir o seu voto. Bueno, baixo máis? Baixa, pero isto é así. Así, vale. Hai que ser aquí un experto xa casi. Nada, comentar que esta moción a min, a verdade que cando a leín sorprendeume, que decir, vendo do grupo que ven a presentación deste texto, sorprendeume, é dicir, vostedes foron pois impulsores e creadores, como, bueno, porque estaban aquí gobernando deste servicio, deronlle cabida, deronlle camiño e pois loitaron, entendo que durante moitos exercicios orzamentarios para que isto estuvese funcionando en condicións no noso concello. Para min, que presenten esta moción no momento no que o presentaron e tal e como está estructurada e coa exposición de motivos que fan, facendo alusión pois, a ese concello que tivo que pechar o seu fin por un conflicto laboral que nos completamente alleo, como, digamos, tramitación municipal, pero, bueno, vostedes baseanse niso para darlle justificación. A min pareceme, sinceramente, unha claudicación, é dicir, unha claudicación que lleven imposta dende o seu partido, de que teñen que presentar isto en todos os concellos da provincia de Pontevedra. Redondela non é un concello máis, é un concello diferente. Nos aquí, pois, ao mellor temos uns esquemas distintos e entendemos que as cousas hai que facelas, pois, de outro xeito. Tanto defender como defendemos aquí, eu a primeira, e en outras ocasións outros grupos políticos, a autonomía local, o poder de decisión local, o poder empregar os nosos orzamentos no que nos interesa, e despois estamos aquí pedindo que unha das competencias que ten máis peso hoxe en día, máis importantes, a que estamos tratando de darlle máis visibilidade e máis que terá que ter, e que nos está importando traballar e darlle un contido cada vez máis importante, é totalmente ilóxico pedir que sexan outras persoas as que teñan esta competencia de volta para eles. Inda que legalmente, efectivamente, sexa súa, pero nós estamos facendo este traballo porque existe autonomía local e podemos facelo porque é unha competencia, entre comillas, impropia e isto, a autonomía local, permite facelo. A financiación non é o todo na vida. É cuestión de programar e é cuestión de facer tamén un esforzo porque nos interesa manter este servicio en condicións. Obviamente, os orzamentos son importantes. A colaboración que podamos ter da Xunta de Galicia, da Secretaría Xeral de Igualdade, é importante. Non só, pero é importante. Vostedes din que solamente aportan o 20% do 100% que nos dan. Realmente, estes fondos que están vindo de Europa, se realmente están chegando eses fondos europeos aos CINS, é porque o traballo que se está facendo a través da aplicación desa propia autonomía local para traballar directamente e con proximidade cos ciudadanos, está ben feito. Senón, Europa non nos los daría. Nin a través da Xunta, nin a través de nada. Eu insisto, porque xa o expliquei tamén, os CINS non só se manteñen con as aportacións da Xunta de Galicia. Hai outras administracións ás que se pode recurrir cando hai ordes de convocatorias e cartos que podemos pedir a administracións diferentes. Non entendo por que vostedes queren que recuperen as competencias, que nos quiten a posibilidade de decidir. Non sei se vostedes plantexaron algún momento, porque están na mesma situación xurídica, os servizos sociais. Están na mesma situación xurídica que isto. É unha competencia autonómica financiada en parte pola Xunta de Galicia e que estamos exercendo en base a isto mesmo. Entón, realmente, digo, non o entendo. Non entendo de entrada ese plantexamento que vostedes fan. O noso voto vai ser negativo, por suposto. Sempre se fixo aquí, non unha vez, sino dúas, nin tres, nin catro, moitas veces a lo longo destes anos que levamos aquí traballando, exposición de apoio, a pedir fondos, a pedir apoio, a pedir sempre. Eso non é problemático. O problemático é o plantexamento que fan, é dicir, o porqué.
E o porqué, a mí non me vale que me digan que vivimos recentemente que un alcalde tuvo que cerrar o CIN. Bueno, pois sentímoslo moito, evidentemente, ese señor pois non tería outra posibilidade de poder facer o seu traballo dentro dese CIN, non o sabemos, pero realmente entendo que se para vostedes como grupo político eso plantexa un problema, e para evitar ese problema dan un paso cara adiante e a escape e facer pois un contraataque para que todos os CINs da provincia de Pontevedra digan que queren que as súas competencias sexan revertidas á Xunta de Galicia, a min pareceme un erro, unha equivocación. E por outro lado, realmente o persoal que nós temos agora no CIN, como falábamos antes, sí que unha parte importante dos seus salarios están financiados por unha subvención da Xunta de Galicia. Nós temos 2 persoas que están traballando como persoal fixo e unha persoa que está traballando con un contrato de servicios xurídicos. Estas persoas, unha delas recentemente se fixo fija, é dicir, saliu a oposición xa para que quedase o personal fijo adscrito a este servicio e realmente pois é unha aposta importante que está facendo o Concello. E habrá que poñerlle tamén a financiación. Non a cubre toda, pero o Concello confía e aposta por manter este servicio, porque de proximidade é unha atención que se fai directa e toda a rede integrada de centros que creou este decreto, do que vostedes falaban tamén, se compón de isto, da atención directa e próxima aos cidadáns. Se quitamos se eliminamos a decisión dos programas ou como queremos facer o traballo, e non vamos a ser nós os que vamos a atender, sino que vai ser un organismo diferente o que lle vai decir aos ciudadanos onde ten que ir ou onde non, realmente perdemos moitísimo, moitísimo. E bueno, polo momento, ten un segundo nada turno. máis. Bueno, escoitándola parece que o voso partido non foi o que levou ao Tribunal Constitucional a Lei de Igualdade aprobado polo Partido Socialista no 2007. Parece que agora estades defendendo que defendendes a igualdade, pero por enriba de todo. Tamén parece que os 17.000 euros que a Xunta de Galicia lle recortou este ano mediante subvencións ao Concello de Redondela, porque do 20% que sopón a Xunta de Galicia recortou 600.000 euros, non lle importa no que afecta a Redondela, parece iso. Si, de feito, tamén lle parece e lle sorprende que levemos este tema cando no Consello da Muller, celebrado o día 16 de febreiro, había o punto 3, situación actual do Centro de Información ás Mulleres. Eu mesmo saquei neste punto este mesmo tema. Bueno, pero vamos a ir máis encabida. Di que a Xunta de Galicia non ten competencia, non, si dixo, que o Concello ten competencias impropias. Dito por vostede, se son impropias, pero vamos, parece que non está regulada por decretos ni nada as competencias. Despois, parece que tamén non está entendendo a orientación desta moción, que para querer unha rede estable onde as axudas non varíen iso dun ano a outro en 17.000 euros a un concello en recortes de 600.000 euros, como están variando pola Xunta de Galicia. E tamén para que tamén para que, como publican no BOE, normalmente ás veces as axudas tanto poden sair o 30 de abril como tamén poden sair o 8 de outubro, meses despois, case non chegando a cubrir o ano. Se lle molesta a vostede que defendamos unha rede autonómica integral, sostible, equilibrada e permanente de CIMS, pois non se entende. É incomprensible. E despois, cando fan alarde de igualdade cando reclamaron a lei de igualdade que regula todo isto, que foi a pioneira neste eido. Por que reclamamos nesta moción todas estas partes? Para que sexa unha rede integral, porque na nosa provincia de 61 municipios, 27 non teñen CIM, pero nin teñen eles mesmos nin mancomunados. Para que sea equilibrada, para que chegue a todos os territorios, para que sea sostible, para que teña recursos. E como Redondela non lle recorta a Xunta de Galicia de 17.000 euros dun ano a outro e tamén non dependa unha veces de abril, outras veces de outubro, a cando saen as subvencións. Para que sea permanente, obviamente, perdure no tempo porque isto foi tanto unha iniciativa do Partido Socialista cando gobernaban Redondela e ten que ser de futuro. De futuro porque se agora mesmo os fondos europeos financian un 80% no 2020, estos fondos acábanse. E se acaban, e a Xunta de Galicia do 20% que financia recorta ano, como ano pasado, 600.000 euros, cando chegue 2020 que vai a decir non, é que o daba Europa, ahora non o dou eu. Bueno, vamos a seguir tamén con cousas como
Crea seguridade non ter este tipo de financiamento como estamos a decir? Pois bastante inseguridade crea. Pero se por ustedes está bastante integrado e a 27 concellos desta provincia lle faltan, e Redondela teñe reduccións nas subvencións, non teño máis que decir, tamén recordarlle que vostede sacou o problema do CIM de Ponte Caldelas no Consello da Muller. E por agora non... Bueno, pois a exposición que fai a Concelleira da Muller é diametralmente oposta ao plantexamento do Bloque Nacionalista Galego, porque nós sí que consideramos que os servicios básicos que se deben prestar ao conxunto da cidadanía deben ser asumidos polo goberno, o goberno da Xunta, que ten que marcar as pautas básicas de atención aos cidadáns, de educación, de formación, e non ir por detrás, como foi a Xunta de Galicia nestas últimas décadas, das demandas cidadás que moitos concellos tuveron que asumir. Se isto fora así, se asumiran esas competencias, home, en Redondela o máis contento iba a ser o interventor, porque a asumir por parte da Xunta a xestión dos CIN e outros servicios, como servicios sociais, nos non o vemos para nada descabollado. Consideramos que son servicios básicos como ensino e a sanidade que debe ser o goberno galego que marque a pauta. Por desgracia, nos toca sufrir un goberno que está en contra de esos servicios básicos, pero nos asumimos para ben e para mal que sexan os servicios básicos, servicios sociais, ensino e sanidade, entre outros, que sexan asumidos polo goberno, porque a capacidade de moitos concellos e pequenos concellos pois non permitiría que moitos CIN, como se dixo aquí, existiran. Ou moitos concellos dunha maneira mancomunada ou consorciada moitas mulleres non poden recibir ese asesoramento, ese seguimento, ese apoio psicolóxico en moitas situacións de violencia de xénero que cada vez están saindo máis. Este tema, este problema, esta situación, canto máis se fala del, máis problemáticas e exemplos saen. Polo tanto, son moi necesarios. Hai 5, hai 10 anos non eran tanto, pero hoxe en día e no futuro van a ser. E sobre todo estamos vendo que o tema da violencia de xénero está afectando a moita xente nova, moita xente nova. Eso o goberno galego ten que ter responsabilidade, competencias, e non sirve solamente con regular vía decreto ou ordes, axudas e subvencións, non, ten que marcar unha política e ten que asumir estes servicios. E unha das cuestións que se plantexa aquí é eso, que sexa a Xunta quen cree esa rede de centros de información á muller, pois para establecer unha política común e para poder dar atención a todos os cidadáns, nomeadamente ás mulleres, pero tamén a outros grupos que se están incorporando. Non é solo o financiamento, senón é a estrategia, é a liña política que hai que seguir. E en Redondela, como decía, nos últimos anos, pois, hubo un compromiso mantido tamén por este equipo de goberno, ainda que nós cuestionamos moitas cuestións, como decía aquí antes, de o asesoramento a moitas mulleres, non? Nós pensamos que se lle pode dar o apoio a esta moción do Partido Socialista, porque así como a atención ao servicio emana dos concellos, tamén a presión para que a Xunta asuma estes servicios tamén ten que emanar dos concellos. Nada máis. Muchísimas gracias. Señor Varela, ten a palabra. Non sabía. Vale, nada. Primeiro decir que, que está ben que o propio Partido Popular desta sala teña medo que o seu propio partido na Xunta leve estas cousas, porque, claro, dice, joder, calquer día vemos a Javier va recollendo firmas para presentarse ás eleccións redondelas. Non estaría mal. De segundo, como sabemos e como solemos actuar nestas mocións, xa non vou falar nada máis, vamos a votar a favor. Moitas grazas. Sí. Bueno, pois eu insisto no meu discurso anterior. Non me parece razoable e quero comentar unha cousa. Eu cando levei este apunto a
a falar a situación do CIN dentro do Consello da Muller, eu era para ver tamén cal era o posicionamento que iban ter vostedes un pouco pois de cara a defender isto. Realmente a min sígueme sorprendendo, decir, despois de ter escoitado o que a voceira do Partido Socialista ven expoñendo aquí, porque non ten pés nin cabeza. É dicir, estamos pedindo, créennos unha rede, fagan vostedes o traballo, póñanos o 100% do que custa isto e nos aquí imos a poñer nada máis o persoal para facer o que vostedes nos digan. Pois non é así. Realmente é curioso porque durante todos estes anos nos que nos non gobernamos aquí, pois non se pediu nada nin similar a isto, nin que se fixese absolutamente nada parecido a isto. Por que agora? Agora porque, pois é o que lle decía antes, é unha obriga, é unha claudicación que vostedes teñen que facer e presentar isto aquí e en outros moitos concellos. A explicación, pois para vostedes estará ben, para nós non está ben, é dicir, este CIM está financiado por Xunta de Galicia. Temos pedido en anos anteriores, antes de que nos puxesen ese tope de 20.000 habitantes dentro dos plans de diputación, temos pedido tamén ao Instituto da Muller, estamos agora mesmo tramitando outra subvención tamén da FEMP, é dicir, non solamente tratamos con fondos da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia ten as competencias, a Xunta de Galicia decreta e está legislando e regulando como se ten que facer o servicio para que en todo o territorio galego as persoas que acuden a este servicio teñan os mesmos criterios para ser atendidos. E esa rede integral da que vostedes falan e que vostedes tanto pían é a que crea o propio decreto. Ese propio decreto é a que establece os nódulos que teñen que seguir as persoas que queran ser atendidas e non teñan CIN no seu concello. Este ano, sin máis, é dicir, vanse crear 3 novos. É dicir, é unha ferramenta que os concellos queren, que funciona, e os concellos aportan. Non están pedindo sempre póñame o 100%. O concello aposta por este servicio. E se un día, goberne quen goberne aquí en Redondela, se terminase a financiación que viñese da Xunta de Galicia ou de outras administracións, sería unha aposta propia do Concello, decir, eu sigo para adiante con este servicio porque eu quero mantelo, non o vou pechar. E para contestarlle ao señor voceiro do BNG, eu lembro, non sino creo que 2 plenos, cando se estaba discutindo aquí a introducción da Lei de Racionalización das Administracións Locais, o revuelo que hubo cando decían, pues que non nos quiten os servizos sociais e que non nos toquen o CIN, precisamente en referencia a eso, a que a Xunta de Galicia podería, en base a esa lei, retirar as competencias de servizos sociais e do CIN aquí en Redondela. E se expuso moi claramente que non se ia permitir. E ora estamos aquí escoitando, vindo dun grupo que creou prácticamente este servicio, en anos en bipartito co BNG, estar dicindo que están dicindo, non ten nin pés nin cabeza. A financiación, orzamentos que se destinan ás entidades locales, desde o ano 2011 ata hoxe, casi 1 millón máis de euros de cartos que se destinan desde a partida da Xunta de Galicia ás entidades locais. Entón, eu non entendo realmente cal é a súa postura. É que eso claudicar ao partido, é dicir, temos que presentalo porque non nos interesa que un alcalde do noso grupo quede mal dicindo que cerra o CIN, sabendo, como dixo na propia prensa, que no seu concello había, non lembro se 5 ou 6 casos de mulleres víctimas de violencia. No seu propio concello que quedaron únicamente atendidas ata nova data por unha abogada, nada máis. Moitas gracias, alcalde. O que parece que non ten ni pés ni cabeza é que vostede dixo que a competencia é impropia. E cando este mesmo partido truxo ao Concello de Redondela unha moción a este pleno sobre becas educativas, vostedes alegaban que tiñamos que retirala da mesa porque eran competencias impropias. Entón, agora que nos queremos garantir que se siga mantendo o CIM e todo o asesoramento á muller, poñen pegas. E din, non ten nin pé ni cabeza. Despois, falan de que, sí que obviamente nos pusemos en funcionamento o CIM, así como nos opusemos sendo socialistas e mos non teñen, sendo do Partido Popular. Por iso aí o de medo e permanencia despois dos 2020. Despois tamén dixo algo como falou do que pasou en Ponte Caldelas. En Ponte Caldelas, sabe que pasou? Pasou que o CIM estaba composto por 2 persoas que traballaban e que estaban empadroadas en casa de concelleiros do Partido Popular e tiñan concadenados contratos de maneira ilegal e, de feito, con os técnicos do Concello de Ponte Caldelas fixeron informes técnicos en contra, pero non se quedou sin CIN, nin se quedou sin, porque de feito ten unha técnica de igualdade. Debería vostede de sabelo,
porque se revisa os datos debería de sabelo. E tamén debería de sabelo que cando empezou o Partido Popular como a facer unha campaña chamando en plan, machistas ao PSOE e cousas así, cando son o Partido Popular o que reclama eleva ao Tribunal Constitucional a Lei de Igualdade, o que permitiu e abriu paso a todo este tipo de políticas, pois vostedes falaban, bueno, tivo tanto de que unha carta que se enviou queixándose do que pasou en Ponte Caldelas a enviou a muller dun concelleiro do Partido Popular ao periódico. E despois, cando Rueda foi a Lama a presentar algo, non sei nin que era unha oración ou algo así, estaba ali con outra persoa da Xunta de Galicia e ali estaban presentes as dúas persoas que... Sí, porque non foi un o que saqueu. A ver, nos centramos. Cando a concelleira do Partido Popular fala de iso mesmo, eu tamén teño dereito para defenderme. Sí. Cuando no interesa, interrumpimos. Sigue hablando, non, teño dereito a hablar, que é diferente. Bueno, pois... Bueno, podo seguir? Bueno, cando Rueda foi a visitar a Lama para meterse con Ponte Caldelas, falou moito e saudou as traballadoras do CIM que estaban ali presentes, porque aparte de estar empadroadas en casa de concelleiros do PP e traballar con contratos concadenados contra criterios de técnicos no Concello, pois estaban ali presentes. De feito, non sei que queren os CIMs así para chiringuitos ou algo así, os levan os poucos que teñen, porque mos non teñen. Bueno, e despois falar que vostede falaba de competencia impropia. Claro, falaba de competencia impropia porque o decreto legislativo 2/2015, 12 de febreiro, polo que se aproba texto refundido das disposicións legais da Comunidade Autónoma de Galicia en materia de igualdade. Pois vostede tiña razón, é unha competencia impropia. Entón ten que asumila a Xunta de Galicia, se do Concello. E por iso mesmo queremos a permanencia e que en redondera dun ano a outro non se recorten 17.000 euros e vostedes estén tan tranquilos. Esa non teño máis que decir.